Bueno, que aquí estamos todas, Todo ben, grazas á medicación, imagino. Non faledes, que total, como isto é radio. No, pues no, no, tampouco é sí, necesario. están nos indo ben as pastillas da ansiedade, sí. Sí? Bien, é verdad. Como é o tratamento, supoño que sempre baixo prescripción médica, non? Home, claro, é un chupito de café, un de Tinky Winky e despois unha pastilla relajante. Por esta orde, ou podes meter a pastilla en medio do Tinky Winky? Esa é a prescripción médica. Sí. Moita xente que... Bueno, é igual, déxame calar. Bo, Que vai frío, Marcos? Aquí dentro sí, iba a quitar a sudadera, pero non fai falta, estáse ben. un día es novo e outro día xa estás falando do tempo, non? Como... Mira unha non, é cousa, que... Non ten para que falar sempre porque é cambiante. Por que Unha temos cousa. esta canción que é unha É porquería? verdad, por que Non temos vos a Tom gusta. Jones tendo unha Esta canción moito porquería. mellor para a bola extra? É que temos moito mellor. Hombre. De onte, por Ai, favor. Dios mío. Este é un temazo, Oh! O comezo non é o Ai, ai, mellor. ai. Oh, yeah. O comezo non é o mellor. É moi pero mexicano, gústame. Ai, ai, Un temazo. Agora empezou bo. Sube o volume, deixo café, que hoxe na radio bailamos de pé. Llega Kiko Nova con sorriso atravesado. Solta ¿Qué una pasa? broma, ya está todo nada. Ah, Chega aquí con Omoa. dura poco, que esa arretranca ya se vuelve tolo. Cristina García mira con calma a situación. Calma, Pon sempre. orden na mesa, ponlle xeito ao guión. Mientras Kiko dispara sin mirar a dirección. El acolle o volante con moita precisión. volante médico. Chiquirón, chiquirón, que saben, chiquirón, chiquirón. Oh, yeah. Vai todo ben, chiquirón, chiquirón, que non pare ninguén. Si a radio se quenta, bailamos también. Todo mal, todo ben. Na bola extra baila quen quere, que non tamén. A mí emocioname esta canción. É unha gran frase, A mí emocioname, Baila toca... quen quere e quen non tamén. É que é precioso, todo mal, todo É ben. unha É que maravilla. dalle a todos os lados. Me encanta. A ver que rima con López. A ver. Creo que tardan como 3 horas para que diga o de López, pero Sí, bueno. pero que a ver. Si queres Os esperar. vos van antes. Eu espero aquí por Antón Rebollida. Marcos López ten razón, tío. La radio galega. Isto pega no fen. Chiquirón, Bueno, unha chulada, que escoitamos onte, dirán vostedes, que prodixo, que traballo fixo o equipo de creativos da Bola Extra. Non, No, nunca. como o nivel de creatividade deste programa non chega tanto. Non, Non sou, pois, que As cousas que están ben veñen sempre de fora. creo que o chiste de mis tetas foi o nivel máis alto de humor, de creatividade que tivemos aquí na Tampouco Bola é noso, Extra. segue. Pero temos unha audiencia que é outra Jolín, a cousa. verdade que sí. Se merecen el Eh? cielo. Hola, Miguel, moi bons días. Hola, ¿qué tal? Buen día. Bueno, antes de nada, moitísimas grazas, Grazas, Que Miguel. preciosidade, Miguel. No, gracias a vos por poñer la canción, porque a verdad que non me esperaba que se fuera a poñer e me fixo bastante ilusión. Como Pero, non que por íbamos favor. poñer, Como non home? íbamos poñer, pero é que lle temos que facer ata unha coreografía, que xa non lo pedimos. Hai un por baile aquí. de TikTok, como a de Pili Pampín. Un reto en TikTok. Hai que pedir ás fillas de As Pili fillas de Pili Pampín. Pampín. Que nos Porque Pili non deseñen- inventou no, ela. temos agora que preguntar, non sei se ti podes facer algo, Miguel, que nos deseñen unha coreografía para facela viral e facelo trend. Miguel se fixo bastante. Nacho Duato, creo que ten Facelo- tempo agora. A ver, facelo trend da bola extra en TikTok. É o seguinte paso. Xa, Facelo tren, pero eu pídelle fago todo tren. a mesma persona e abusar. De que vagón de posti? Por sacar. Miguel, contanos un pouco, a ver, como se che ocorreu? Como fixeches para facer esta creación musical? Bueno, a ver, que estaba escuitando a radio, claro, sobre as 12:30 ou así, que dixestes que necesitabas esa canción do verán, que non tiñades canción, É verdad. entonces, pues, As me 12:30. puxen aí... Puxeches as 12:30. Wow. Sí, cando falaste de que Sí. había que facer unha canción de verán que non Sí. tiñades canción, entonces pues me puxen aí a traballar a ver se podía conseguir algo antes de que terminara o programa e nada, Buah. 20 minutos pues conseguín algo así. 20 minutos. Entonces, pues, Xa lle dedicou el máis ao Sí. programa que a nós. Sí, traballou máis polo programa que a nós. bueno, sempre hai axuda externa de inteligencia Home, artificial xa, pero Home, ti, xa, pero ti pero- terencheslle que dar moitos datos á inteligencia artificial. Sí, poden darlle o que me dou tempo, de máis ou menos o que é o nombre de cada un e un pouco as características, Que o programa, características pues, o de todo. puxeches de cada un? A ver. Bueno, pues algo así como Cristina, que era un pouco máis seria, y Kiko, pues que era un pouco máis así, que tenía máis retranca. E guapo. Pues, Sí. E Melena, e Melena. De Melena. Marcos non lle puxeches que ten razón.
Quen? Perdón? Marcos ten razón. Marco, outro. No, Marcos e Carla, pues bueno, que eran os humoristas do programa. Aí está. Algo así, non me acordo, que Sí. puxen e despois puxen que fixera como algo que meter algo de Chiquirán, porque é unha frase que utilizades moito con Tillo de Poi, que me fai Moi moita ben, gracia. sí. Que puxera algo de todo mal, porque, bueno, pues sempre está aí e me gusta, entonces pues algo que rimara con todo eso. Ja, é que... No, a ver, é verdad que a inteligencia artificial Sí, fai a no, canción no, e tal, pero pero bueno, hai pero- que dar moito tal para que Claro, que os se datos concrete tipo que tanto. darllos son datos moi concretos e moi acertados, sí. Tens que darlle máis ou menos o que é unhas directrices. Despois el xa che vai, bueno, vai che facendo unhas letras e aquí non me dou tempo nin a revisalas. Fixen un par de cancións e a que máis Non revisamos me nosas gustaba. cousas, valo revisar ti. Entonces, aí está. Pero, bueno, sí que hai palabras como o do tren e todo eso que parece que non teñen moito sentido, pero aí están as letras de Bad Bunny que máis ou menos Aí son está, iguales. efectivamente. Cada un que interprete o que Está queira. facendo unha colección con Inditex. Entonces, Ah, pues nada, que a ben veces, tirado. a veces nós ahora tamén podemos aí meter algunha colección de verano, o sea, de otoño, Que ben tamén ca bola tirado. extra. Non te Moi preocupes, conozco eu a un dun puesto en Padrón, do Mercadillo, a ver se Oh. facemos unha colección. É Sí. verdad. Bueno, algo se empeza, por algo se empeza. Creo que Mango agora poden axudarnos, botarnos unha Están Mango. no momento. Nos mangamos Que non moito. botes Pronto nada Sí. lle facemos unha canción tamén e que se viralice. Que guai, que guai. Jo, va, que bonito E cando que é. puxeches a bola extra no ordenador non pasaches antes o antivirus, por si acaso? No, xa ten todo filtrado, xa ten aquí, xa ten como da casa. Que segue funcionando, Xa non me salta. estoupou o Sí, ordenador non ni me, nada. Pregunta nada, non me importante, salta ninguna Miguel. alarma. Tocaron as galletas algunha vez? No, no. Tampouco non é que participe moito, pero bueno, Claro, agora sí que non, algún participaches mensaje, un pero- día con todo. Un momento. Teño aquí as bases da bola extra. A ver, falou con Sí. dirección, Miguel. Ou como equipo. Non falei con dirección, porque dirección non ten nada que ver. Estas son isto é como hoxe non ten nada que ver, No, dirección. isto é como a Constitución. Vale. Os directores, as directoras poden Veña, entrarse dan. aí, pero a Constitución está por riba de todo, está por riba de nós mesmos. Sí. E pon claramente no artigo 16.2 que ante casos moi excepcionais como, creación de cancións expresamente por programa, pode recibir o autor Ostras. as galletas mariñeiras da Veiga. Oh! Pero escoita, Ay, vamos ter que esperar ao final do programa a ver se manda alguén outra canción. Bueno, sí, Pero eso pon tamén, tamén, que se en apunte. caso de que cheguen moitas cancións, escollerase a primeira de todas. Está, Pero Miguel. Venga, levar Teño galletas. outra colaboración. Teño Sí, outra sí. colaboración. Que colaboración, A ver, cal. Teño unha colaboración que teño tamén aí que enviar ao programa, que teño un vídeo de 20 minutos cas mellores momentos da bola extra desta Como? temporada. Hai 20 minutos de mellores momentos? Sí, sí. E os peores cantos hai, ¿Qué pasa Creo que vosotros, algúns 19? momentos. Entonces, pues tamén, eso igual xa suma puntos tamén para as galletas. Hombre, no, eso Claro, xa no, ahora está- hai que dar un puesto aquí de Increíble, funcionario e Ahora, para siempre. Visita guiada por Da Veiga. Sí, sí. Bueno. Bueno, Estou eso- alucinado, eh. Bueno, Qué estuvemos aí pasa que non estabades, estuvemos aí en setembro cos nenos que Xa, estuvemos mala aí sorte no programa. Non estaba Leti. Vale. Había xente traballando. Claro, había xente traballando cando eran xente así con un humor Claro. moi sutil, elegante, Claro. non intelixente. Sí. Sí. Cos nenos, por que? Eres profe? No, Anai. Non son profe, Anai sí que profe, pero fomos en setembro porque cando non tíamos cole, fomos como familia, non como colegio, non como Moi nada. ben. Como familia. Bueno, non preguntes Sí, máis. Bueno, Acórdame diso, A pregunta que te teño para facer, tes algo que ver ca música? Ou douche a ti por aí? Non ten nada que ver ca música. Home, me gusta a música para calquera, pero non ten nada que ver ca música. Pasa que teño un neno que está no colegio, estaba nun campeonato destes de escolares e pois este ano ganaron aí unha pequena liga que tiñan extraescolar. Entonces lle fixen tamén un par de cancións e ora tiña pagado o que é o premium Sí, conozco. da aplicación e se aproveitan e fixen Antes de que caduque. Vale, Claro. ia de pago, xa se Porque ve que hai unha calidade. Cobranche todo o mes, non che cobran por Sí. hora, que tiñas que ser como Por eso parking. mismo. A inteligencia Agora teño artificial todo é ben. inteligente. Cando che caduca, E Miguel, teño que ainda todo ben, podemos... entonces me veo ben. Claro, ainda podemos encargar algo máis, non? Hasta Antes de que xullo. Sí, caduque. algunha máis, sí. Modificala non, porque non se pode modificar porque non volva a salir a mesma, pero Claro. algunha máis sí. Claro, sí. bueno, moitas mensaxes por aquí. Pareceme a canción do verán, di Beni. É verdade, hai que mandala. Non hai un concurso da canción do verán na Gallega, todos os anos. Ainda non se abriu, Home, supoño que se eu vin abrirá a- próximamente. Hai que falar pasado. con dirección. No, que hai que falar casgai.
se poñemos a do ano pasado, que era o chirimbolo dos Sí, satélites, sí. ou a de fai 2 anos, que era G-Face, de Sí. Vaivén. Bueno, Home, a ver, está moi ben, pero, bueno, eu creo que este ten máis ritmo, A ver, se pega máis. se me mete máis compara na el cabeza. G-Face ou los satélites con Miguel, Bueno, eu Miguel claro. gana de calla. ¿De dónde es, Miguel, a todo isto? Son de, vivo en Coruña, pero son de Cerceda. De Cerceda. De Cerceda. Non queren Vale. dicir que é de Coruña. Grandes bandas en Cerceda. Cenzar, por ejemplo, no, grandes bandas aí en Cerceda. Moi ben, Miguel de César, Cerceda, seus míticos. Sí. preciosa a canción. Veciños tamén de das de Bullo, que están por aí ao lado. Ah, tamén. As de Bullo, Unha terra que de Castelo, artistas. por aí. Sí, Sí. Castelo, sí. Pois Miguel, moitísimas Marcos grazas, de Pereiro. verdade, que foi unha Gracias honra a e nos vos. fixo moita ilusión, que fagan vostedes A que, mí máis. Eu emocioneime. pasen un tempo en facernos cousas que nos alegren é algo que nos emociona moitísimo, de verdade, Miguel. Moitas gracias a vos por poñela, por darme a oportunidade de falar, e a ver se me chegan as galletas esas. Chegará. que teño ganas de probalas. Directamente xa vai Acabanche de o señor tocar, da Miguel, Veiga. por favor. Sí, sí. Bueno, a ver, estaré pendiente. Grazas, Miguel. Chao, chao. Moitas gracias a vos. Chao, unha aperta, chao. Chao. Hai canción, Hola. hai música. E o que é música para o teu estómago son as galletas mariñeiras Home, da o Veiga. anuncio hai que facelo igual. Galletas mariñeiras da Mariñeiras. Veiga, as máis saborosas. Sí. As feitas de xeito semi-artesanal no corazón de Galicia. É verdad. De chantada para o mundo, o pan que veu do mar. Galletas mariñeiras da Veiga, as que fan. ¡Correo! Pon tamén o artigo 26 que non se lle ocorra a organización sortear 2 caixas de galletas mariñeiras da Veiga ese mesmo día. Pero quen somos nós para... Pero vamos, ¿Cómo? pero vamos. a Estás ver. dicindo que creo que estás dicindo? Nah, isto quitámoslo agora. Reforma constitucional igual co de Formentera que fixeron hai pouco, pois aquí igual. Quitamos o artigo este e sorteamos outra. Que malo será. Outra caixa de galletas. Home, claro. Dúas caixas de Veña, galletas. hombre, sí. ¡Viva Kiko! Claro que sí. Igual a próxima semana... Presidente. Igual las paga él, pero non hai problema. Bajamos Ah, no, igual a a Kiko. todos. No. Kiko, no, hombre. Pode ser que igual o martes Sea por non haxa nada. cartos. Ou Ou non haxa mércores. Kiko. Ou non haxa Kiko incluso. Efectivamente, Vamos ali a petar porta por porta Venga, hasta que estén venga. as galletas nunha habitación e levámolas nós. Bajo así, vame. Contenos que lles parece a canción. Como crear, como facer... Se vostedes son moi creativos, moi creativas, tamén. Cando foi a última creación que fixeron das que se sentiron moi orgullosos? Se teñen tamén composicións que fixeron por inteligencia artificial e máis. Se lles dá tempo a crear máis composicións e facer cousas, evidentemente que eloxen o traballo da bola extra, podemos emitir Ou as cancións. artesanal, non te acordas que nos cantar unha canción artesanal? Vai ser espectacular. Ah, pois mira tamén. ¿Qué? Temos a inteligencia artificial e a natural. Se vostedes son capaces de... Nada, non fa falta facer unha canción de 3 minutos, 20 segundos. A me canto máis dure millor. E iso sí, porque traballamos menos. Pero, pues nada, 981-540-979, 981-540-989, WhatsApp 627-75-1970. Dios, ¿Existes que alguna temazo, canción? chaval. Hai que falar con Tania Beiras que a cante. Con Sí. Tania Beiras e los cumbia pop. Ah, os cumbia pop non os coñezo. Son Tania Beiras e los claro, cumbia sí, pop. no, e os que É o van ao lado mismo. somos cumbia pop. Ata aí Tamén sabe chego. quen é Balmani e non conoce. Que non entendes onde se non conoce. Pero nunca falaches con Tania Beiras. Con Tania sí, pero os cumbia boys. Os cumbia boys, pois son os cumbia boys era máis guapo. Habrá que Como falar é, cos como é? cumbia boys. Cumbia pop. Ah. Pero los cumbia boys Mola máis. está moito máis guapo. En que estaría pensando? Bo, hai que dicir que cante esta canción, canto máis. Ánimo, forza de por día Ahí Quitaresa. está. Gustoume moito a canción, ese rapaz é un crack, vai ser a canción do verán, Sí, señor. coincidimos. Parabéns pola canción, está moi chula. Hoxe en día... hoxe é o día do funcionario. Ostras! Non traballan, xa traballa moito, pero como un día do funcionario. Pois parabéns a todos. Pois Santa Rita. Ah, ten razón, Santa Rita que se non se quita, por iso dio funcionario. De verdade, hoxe é o día de Santa Rita. Sí. Santa Rita, para funcionario non sei, Sí, será sí. funcionaria, Sí, sí? é día funcionario de Ostras, Santa fantasía. Parabéns a todas las Rita. A ritas. ver se sabemos por qué es. Haber algunha funcionaria que se chame Rita, que nos chame, Home. Sería unha cosa, sería win-win. Total. Hola, Zalo. A ver que nos conta por aquí. Bueno. Estades loucos, como diría Alberto Rivero. Estades loucos. Non vedes que a xente agora vai se poñer a cantar as súas creacións. Isto vai parecer Xosefa Hilde e Cañita Brava, miña nai querida. No, home, non. É o Josefa previo do casting de recantos. O casting de recantos, no, pois o anterior.
Aquí o primeiro filtro, pasas aquí. Andan facendo algo con recantos, es que yo guste cantar que ten atentos. Un casting, van facer un casting para entrar en Recantos para o ano que ven. Sí. Para o ano que ven aínda. Home, para setembro, Dios mío. Tampouco Está falta aí, tanto, está aí. Ir anotando. Entón van facer un casting, estad atentos. Hola, bos días, David de Pontareas. Pois, sentimentos encontrados. Me cae moi ben o tipo. Me gusta moita canción, Pero creo que si tiramos desto, a música está acabando. O sea, a música como a conocemos, a música de verdad, está acabando. Pero a ver, isto non é música, pero... Y este tipo de, bueno, pues de inteligencia, por chamarlle de alguma maneira. Isto é de broma, non é Claro, profesional. é que Creo que vai a dar un a pulsón xente final toma a moi en moitos serio creadores de música, compositores, moitas, bueno, todo o mundillo, ¿no? que ven ao redor de unha canción, ¿no? Pois creo que peligra. Entón, está ben, sí, me gusta, sí. Ahora o tema da práctica de inteligencia artificial creo que vai acabar con moitas cousas que agora xa é unha realidade e, bueno, igual hai que ir asumindo, pero... bueno, creo como diría Nacho Vidal, hai oco para todo. A ver, é que o Tampouco- millor dalle unha volta a esta opinión, porque o millor estaste pasando o comparar isto cunha creación dun autor e da boa música. Non ten nada que ver, nin está ao mesmo nivel, non? Isto é unha canción divertida para pasar o tempo. Pero Michael Field diferencia- facía boa música e era todos Bueno, sintetizadores. A diferencia fundamental é que Miguel non cobrou cartos. Eu xa cando Claro. a gente está cobrando... Este das gai. Moito mellor. Claro. No, claro, Moito mellor, unha que se empeza a práctica traballar sin cobrar. A práctica que estaría mal Eso, sería eso. intentar Dame, no, pero gañar non é o mesmo que un cartos, fulano faga claro. inteligencia artificial e che cobro 500 euros por ir Claro. velo a un concerto, entendes? Totalmente de acordo con isto, Inte. Claro. Chamade o Concello da Inteligencia Cañiza, antes Cañiza, para que a xente o entenda. Da Caniza, ali hai unha funcionaria chamada Rita. Non me digas. Rita da Caniza. Sabemos que está escoitando a radio, que vai estar facendo? Traballando. Chámenos. Home, se non traba... Tamén é feo traballar o día de hoxe, non sendo funcionario. E chamándote Rita. Ah, bueno, sí, que hoxe non traballan os funcionarios. Home, non traballan nunca, O sea, van traballar. se teñen Bueno, o mellor justificación é o día que para van non traballar. En plan... Sería unha Non novedade. sei se é festivo para os funcionarios. Para o funcionario. Nin idea. Nada, o da música por inteligencia artificial tampouco hai problema. Xa a maioría das cancións que soan en discotecas e as cancións do verano tal, xa son unha merda. Hai xente gañando diñeiro con isto. O que pasa agora é que pois as cancións de merda, pois os merdeiros tampouco van sacar moito proveito. Claro, Xa, igual vai por aí a hasta cousa. onde chegaron. Exacto. A inteligencia artificial vai chegar moi rápido aí. Os merdeiros. Entonces, os vos... Como se pode ser tan faltón Pues coa igual, palabra tan no, simple? pero eu estou máis de acordo con este ointe que co anterior, no? Porque quer decir, as cousas de nivel seguirán sendo de nivel. Agora, as que non o son van quedar en evidencia porque iso xa cho fai a inteligencia artificial. Non fai falta que cho faga unha persoa, non? As cousas máis perralleiriñas, máis de andar por casa. Claro. Claro. Vale, a ver, que si o mundo é moi grande e 24 horas podes escoitar de todo e ademais o de gustos é tan relativo todo, non? O dos gustos Pero que che pode gustar unha cousa que ti recoñeces que non é unha canción de super calidade A ver, eu dale, recordo pode che cando gustar e ser Rosalía divertida. Tocou na Coruña no Coliseum, houbo moitas críticas porque non había un só instrumentista, pero a min mira que eu non son igual moi de pero a min emocionoume esa actuación ese día, encantoume. Bueno, porque está a voz de Rosalía e a Claro. súa Bueno, pero non actuación había ningún presenta. músico instrumentista, pero había música. Hola, bos días. Santa Rita é padroa dos casos imposibles. Sendo así, non sei por que a patroa dos funcionarios e non dos administrados. De aquí, Francisco tamén envía mensaxe. Buenos días, aquí desde Redondela. Un saludo a todas Ritas. E felicidades ao barco de Valdeorras que está hoxe de festivo local. Oi, pois Veña, parabéns. todos Mira ti. Moi ben. Nunca escoitara felicitar a un sitio por ser o festival local. Será patroa. Soltade amarras. Soltade amarras. A ver, David de Pontareas, otra vez, non é en contra nin do home, nin desta carallada, non? Claro, é unha carallada. Pero bueno, a veñan as cousas, pois me fan pensar, pasan moitas horas na furgoneta e... Tes razón, claro, moito verdade, está ben pensar. Como decía nos amigos. E claro, que eu máis ben o beso, pois enfocado a iso, sabes?
o tema de artistas, sabes, porque hasta ahora igual moita xente non o sabe, outros sí, pero mitad das cancións que cantan os cantantes que conocemos, ¿no? Que son pues cosas son pues personajes así vistosos, bonitos, que chaman a atención, pois xa non as facían eles, xa tiñan xente que as creaba. E me refiro máis ben enfocando a ese tema, porque sí, vale, unha carallada esta, pero penso que por desgraza vaise tirar a isto. A xente pois que eso, que só pon a cara e o corpo para facer que canta, pois que hasta ahora polo menos pagaban, ¿no? Pois a xente para que fixera un tema de tal maneira ou comprarles algo que tiña feito, e non sei, pois penso que eso que vai tirar máis deste tipo de tecnología ou eso. Bueno. Moi ben, David dixo unha cousa moi importante que hai que pensar. Pois eu creo que isto fainos valorar máis a calidade, serveche para sair do paso, pero non para... Mira, poñovos un exemplo, sabedes que eu escoito moitos podcasts de crimes, non teño por que dicilo outra vez. Pois hai moitos podcasts de crimes feitos con inteligencia artificial, e que ademais, sí, é insoportable. Vale. É dicir, eu non o aguanto. Estás escoitando e dices, o mellor o contido pode estar ben, non? pero é que non é igual, faiche o contido, pero ti, claro, sempre que a xente sempre vai saber valorar o que está ben feito. Claro. Podeche para sair do paso nun momento dado. Alguna vez vos ou defraudou para divertirte un momento, como que Jess Stender, non? Algo que vichides en directo e que en comparación con grabado ou con habelo visto... O Satisfyer, por exemplo. Sí? Non ten nada que ver. En foto bien e despois usado mal. No, pensei que dicías con xente humana é millor. Coñeces xente, tomas un café despois. Non, dicía algo que vos defraudara. Pero bueno, hai unha chamada máis importante. Dende Vaporá, Sergio, hola. Hola, buen día. ¿Cuánto chamaste más atención por ir con teléfono fozando? Moi ben, Sergio. Claro que sí. Hoxe tes mans libres, lo. No, estou parado para non facer moito barullo que me comentaron aí. Nada, non sei de que estás a falar, como sempre. Nada, non se preocupe, Sergio, este é o sitio. Ti contenos o teu rollo. Estás falando do que pasou con Rapaciña ou algo, non? No, estamos falando... Hoxe escoitamos a canción do verán que fixo Miguel, amigo de Cerceda, unha canción fermosísima. Sí. Gustouche a canción, Sergio? Esa para fondo de tono de teléfono, non, xa? Hombre, claro, si é que se pode, sí. Claro, todo se pode agora, non é como era antes. Sí. A vostede gusta a música, Sergio? Dime. Gusta a música? A mí? Sí. Sí, carallo, pero gusta a música hasta o 2000, de 2000 para acá pouco me gusta, Hasta o 2000? É loco, do 2000 para atrás todo o que queira. O sea, aquí... Backstreet Boys, sí. Todo eso para atrás, vale. Pero son máis de 10, dos 90, 2000, cosas de esas. Está loca, dale huevo, que chica loca. Que canción é? Hai que poñer o xazo. É un temazo. Eu canto no chollo, teño personal acojonado. Iso que son un puto ninguén, que son de TT, que os estamos de mañá non estamos. Pero como xa me conocen... De TT. Pero ainda así leva alegría a música lá por onde traballa, claro que sí. Mira, eu indo falei agora ao sair porque teño xente traballando na casa, estamos reformando un baño. Claro, como eu son así todos os lados. Dice, pero tú, dice, no, eu non estou igual, onde vou a traballar e tal e cual, máis ou menos xa me conocen, porque desde que estou de TT sempre vou por mismos sitios, máis ou menos, non? Como xa me conocen, dicen, bueno, xa me dicen espartano, outra vez estaba mexicano, porque tamén sou así medio trafareiro tamén. Bueno, as de Dios, pero non eu intento levar o mellor posible dentro que cabe, Bueno, pois, Sergio, creo que deberíamos de despedir a chamada cunha canción. Bueno, pois a ver, con miña. Claro. Home, cantas a mí, non, canto eu, si queres. Home, tampouco está mal, non? Eso de falar con Geade e con Siseo é cojonudo, Verdad, sí. Sí, a ver, dalle. Nós somos de Pontevedra, pero vimos en Ourense. Entón a xente dice, vos de aquí non soder, non? A ver, Sergio, arránquese. Canta. Está traballando aí cos colegas e está a cousa un pouco aburrida. Vai levantar a moral. ¡Espartanos! Venga, todos los días son días de fiesta. Para, papá, para, papá. O sea, yo de tocar
a partir das 7 que non están os jefes, que hasta as 7 non podo berrar. Mira, pero ahora vas para traballar ou ves ou que estás facendo? Vou pa chollo, mira con que vou. Sí, señor. Pois é viernes, ademais, joder. Claro, ai, que mala hora para ir traballar, non? Que entras a aula. Pa semana turno de mañá, toda a tarde libre, o pobre tense que consolar con estas cousas. É verdade, tens razón. Mira, que outro día non saliu un audio. Eu quero saber onde se pode mandar un currículum para ser reporteiro das festas gastronómicas na Galega. Ui, hai moitísimo. Bueno, para traballar non, pero para ir ás festas gastronómicas... Hombre, Sergio, pois eras bo, ti, Na Televisión de Galicia non envíe porque apenas hai programas. No, de festa gastronómica non, verdade? Non hai... No, ese está todo collido, xa me imagino. Está todo collido, claro. No, Sergio, pois ti habías de ser bueno. Pero podemos te propoñer para o sitio de Cañotas, no a voltas co plato. Cañotas tamén é bueno, cociño de puta madre, cuidado, Sí. Bueno, pero Cañotas non canta, ti sí. Bueno, porque que lle pidan cantar a Cañotas que canta, Cañotas tamén se anima, que algo tamén se ten feito por aí, Bueno, metémolo por aquí, Sergio. Bueno, veña, pasar o fin de semana a todos. Vale. Chao. Venga, chao. Aí está. Hostia, pensei que non viñera a traballar, que non sei yo. Que? O Marcos pensei que non viñera a traballar, que non se te escoita. É que... Escoita traballar e ponse nervioso. Non teño ganas de falar, a verdade. Veña, vai a traballar, espartano. Veña, espartano. Gracias, Sergio. Chao. Vamos. Sí, señor. Hola, bo día, son Manolo desde Cristanco. Esa canción é moi boa, a letra non desmerece nada as de Shakira ou as de Rosalía, porque esa día cousas máis entendibles máis co que di Rosalía, porque quen entende Rosalía no que di ou a Shakira. Xa, bueno, pero os artistas están eles danlle alma ás cousas. Iso é importante, porque claro, mellor a canción de Shakira canto xa eu e pon a porcallada, e canta Shakira ou canta Rosalía ou Bad Bunny. E cuidado, porque son artistas. Fan que lle prestes atención. Exacto. Como non entendes o que din, prestes moitísima atención. E iso é un atención. talento intangible, que non ten calquera, que conseguen atraer a xente. Iso non fai a inteligencia artificial. No, ten moito mérito Shakira facer a mesma canción do Mundial e cobrarla como se fose nova. Eu na escoitei. Non é a mesma para nada. Mallada, espera un momento. Falade. Pero non é, a outra do Mundial fora Waka Waka. E o baile é o mismo tamén. A ver, hai que pensar o baile da nosa canción para poder ir ao lugar a bailala. Veña, dádelle. Non me acordo como era a canción. Tudo mal, tudo ben. Espera que vamos a escoitar un anuncio. Primeiro vamos a escoitar a Shakira. Espera que están escribindo a máquina, están vou poñendo avisar a a xente, non vai a ser que pense que empecé a cantar eu. Vai cantar Shakira. Claro, quero dicir, non vos equivocar. A ver. Vamos a escoitar ahora a canción de Shakira. Sí, de Shakira. A do Mundial deste ano, A ver se vos gusta. O tiki-taka, chámase. Tiki-taka. Con Daddy Yankee. Isto é verdad. Que sí. É sona como a nosa. Sabes? E non a fixo Miguel, Daddy Yankee. Pois é bastante máis chula a nosa, a mí que me perdonen. Marco non se fiaba pensando. De feito, pensei que iba a dicir a Ricky Trago. Está confirmado, sí. Que no, parece inteligencia artificial. Bueno, pero son Shakira e Daddy Yankee, cuidado, iso ten un prezo, tamén é un valor. Daddy Yankee, pon Miguel e dis, pues, un tal Miguel. Daddy Yankee, da igual o que faga. Claro. Hai que poñerse nomes artísticos así potentes. Claro, e que esa non é. Que a canción é Dai Dai, non tiki-taka. Como? Vídeo oficial, FIFA World Cup 2026. A ver, ya hay varias, hombre. ¿Qué puede fallar? Shakira, Daddy Yankee. Shakira y el cantante nigeriano Burna Boy ponen voz al Dai Dai, el himno del Mundial 2026. Pero como era negro, lo quitaron, ¿no? Acaba de poner una canción con inteligencia artificial que se llama Tiki Taka, que no sé de dónde sacó.
Pero que non, señor. Alguén colleu e fixo con inteligencia artificial. Faime unha canción do Mundial con Shakira e Daddy Yankee. Subeu e puxo canción oficial FIFA para que a xente clique pensando que é... Que non, que isto está asinado por Revo Music. Que pode fallar? Bueno, alguén que sepa do tema que nos chame. Exacto, por favor. Dai, pois igual. Dai, Shakira e un nigeriano. Pon outra música. Quita. Como é? Shakira estrena Dai, la canción del Mundial 2026. El mundo. Tampouco creo que sexa moi diferente, Home, pero polo menos non hai inteligencia artificial. A ver, aquí hai... Sí, aquí tamén pon... Home, non está estrenada. Bueno, sí, porque... Dai. Aí tes, Dai. Estos son mismo. No. Isto todo é mentira, Eu creo que sí. Mira, está Shakira. É que ahora no videoclip está de Shakira, por ejemplo, que se dá unha no outro non saía. Eran letras. Letras son as que recibo tamén no buzón a fin de mes, e non me queixo. Outra merda. E ata aquí a análise musical. Tampouco moi diferente. Igual. Cal é a diferencia? Mira. Bueno, aquí hai máis xente movendo as cachas, Meteulle aí en inglés, como vai ir Mételle a en- Estados Unidos, non vai a ser que a chapó de Trump. Tati María. Agora eu quedo co Waka Waka, Eu quedo que aquí fixo Miguel, me sacademe todo isto, hombre. Ai, Dios mío. Pois aquí tamén pon Official Music Video. Non serán varias? Dalle aí. Galicia por diante con Kiko Novoa en agalegaudio.gal. Un día descobres que xa tes humidades por teitos, paredes, están por todas as partes. Que podes facer? Chama a Murprotec. Chama ao 910 35 38 ou entra en murprotec.es. Se contra as humidades tes que te bater. 910 35 38. Murprotec. Coirando o teu fogar, coidamos de ti. Murprotec. Cal é o son que máis te emociona? En Audica Centros Auditivos somos expertos no coidado auditivo. E agora o teu desconto será igual á túa idade. Se tes 70 anos, obterás o 70% de desconto. Consulta as condicións en audica.es e aloumiña os teus oídos. Hoxe en familia é ouro todo o que reloce. Cóbado de porco, 4,75 euros o kilo. E amorodos 500 gramos fresón de palos orixe España, 1,49 euros a unidade. Familia é máis aforro. É máis teu. Aforra cada día en Autoservicios Familia. Pensando en renovar o teu fogar? Con máis de 80 anos de experiencia en Pinturas Pro axudamosche a transformar fogares ou oficinas con acabados de calidade profesional. Pinturas Proa sempre está contigo. Localiza os nosos distribuidores máis próximos ou entra en pinturasproa.com. Visita as nosas novas instalacións na estrada de Camposancos 20 en Vigo. Oes, descansamos un pouco. Boa idea, pero saca o queixo Arzúa Ulloa. Hai que repoñer forzas. Queixo Arzúa Ulloa. O queixo de sempre, garantido pola denominación de orixe. Que? Seguimos? Mellor outro anaco. Queixo Arzúa Ulloa. A tentación do camiño. Espazo cofinanciado pola Unión Europea, Ministerio de Agricultura e Xunta de Galicia. A bola extra na Radio Galega, a galegaudio.gal e en YouTube. Aí de Pontareas outra vez, eu para que entendades ben o que falei acaba de dar unha clave. Pero outra vez. Vamos a ver, que dentro de pouco non diferenciaremos, non, entre unha cousa e outra. Sabes que non estou en contra dos avances, nin do traballo da xente, nin de... Pero que pasa, que vai chegar un punto en que non vamos a diferenciar entre unha cousa e outra. Vale, David, creo que se entendeu. Quedou claro, David. ¡Atrás! David, tes razón. E a inteligencia artificial é un perigo para os traballos creativos. Tes toda a razón. E é un problema gravísimo. E imos acabar sin traballo todos os que estamos aquí. Ojalá mensaxe de ánimos do ministro de Traballo. Vale, bueno, esa é a Está chamando Yolanda realidade Díaz e o para fichar problema, aquí e por a eso os Marcos. sindicatos están de punta, David. Tes toda pois a eu razón. estou a favor da inteligencia artificial. Eu creo que nos axuda nos traballos creativos. Sí. Pero necesita Bueno. a persoa que manexa a inteligencia Ahora. artificial. Eu o que quero é que a inteligencia artificial poña lavadoras. Claro De que sí. verdade, por que non Sí. fan unha inteligencia artificial para outras cousas que É que realmente plancha ninguén rompa. quere facer como pasa los ferros? Aí está.
Eso é o que quero. Ou tende la roupa. Para cancións, para bailar, para non sei que fagan iso. Unha inteligencia artificial que xogue cos nenos. E aí non habería debate, non? Ninguén diría, como David, co seu criterio moi respetable, o Marcos, ninguén diría, ai, é que ven a inteligencia artificial para quitarnos o traballo de pasar o ferro, non? Ninguén Pero que diría sexa isto. o suficientemente inteligente como para non esperar a que eu lle diga nada. Entendes a diferencia entre un robot e unha inteligencia, verdad? Sí, pero claro, é o que quero A ver, para pasar o ferro tamén hai que ter inteligencia, Sí, pero hai que ter mans. Sí. E os ordenadores non teñen mans. Pues si non tiene mans, Pois que llas vaya busquen. inteligente. Claro. Joder. Ok. Vale. Vamos a ver qué di David de Pontareas. Outra vez? No, no. Ai, que susto. A canción que Hai un poñer un sueldo. está moi guapa. Pero, eso sí, eu quedo-me as cancións antes do 2000. Los Calis, los Chichos, los Chunguitos. Los Cadi. Eu quedo con esas cancións, eso que teño 24 anos no 2001, pero para min esos son os millores. Ostras. Veña, que tiñades moi bo día. Pero cántanos unha dos chunguitos, Dios mío. Un chaval de 21 anos en Galicia fan de los chunguitos. No, do 21 anos tiña no 2000, non? No, dixo agora que ten 21 anos agora. Que naceu no 2001. Ah. É que ten 24 e va para 25. Bueno, 25. Eu entendín que tiña 24 no 2001. No, que lle gustan as cancións de antes do 2000 e que él naceu no 2001. Que naceu no 2001. Vale. Era como reforzando. Moitos números, non des tantos números cando escribades. Sí, porque nos perdemos. Claro, somos aquí. Bueno, aquí siente que está. Isto que? Eu canción. Vamos baixar aquí. Mira, canción non, pero hai outro tipo de inteligencia artificial que é a creatividade por imaxe. E isto nos están facendo, podedes falar algo, se digamos, gracias. Sabes para que está ben a inteligencia artificial? Para dicirlle, puxaronme este WhatsApp, que contesto? Por ejemplo, como romper con mi pareja? Ostras. Aí estamos. Que guai, pero eu non me parezo nada, E por que parece Manolete? E Kiko tampouco. Marcos e Carla, sí. Subiron unha foto con inteligencia artificial vestíndonos de gaiteiros, básicamente. Por que parece o Paquirri? Non. Pero non te pareces na cara, eu tampouco. Ostras. Mira que ata ten que posar Carla tamén para a inteligencia artificial. Que ben che ten catada a inteligencia porque artificial. Porque teño adiestrada como as cans. Dijo, oye, ti cada vez que poñan Carla non lles pon a guapa. Pero a Carla está guapa, pero o que sai mallado é Marcos, Sí. Perdón, que é o que lle sai a Marcos? Porque ao ser todo barba é unha gaita, é un... É a gaita, sí, non é o que estaba pensando. Bueno, estamos no YouTube, e poden ver directamente. Se queren ver a gaita de Ahora, Marcos López. Ahora, podes facer algo con inteligencia artificial, facede algo moi loco, porque Marcos de gaiteiro xa estuvo vestido moitas veces, por exemplo. Si, home, vestídenos de outra cousa. Vestídenos de algo que sea como imposible. De que queremos que nos vistan? Inteligencia artificial non se sepa estas cousas guapas, non para cousas malas. Iso sí que é bo, usalo así é moi guapa, a verdade que está moi ben, moi fermosa. Usala pouco non vos claro. Como meu pai e meu avó. Igual que alguén que está escribindo música estas 2 as 3 da mañá preparando partituras para tocar, non é unha broma. Nada, é unha comodidade impresionante. A min gustame moito. Parabéns, moitos biquiños. Moitas gracias. Moitas gracias. Sí, señor. Por... Bos días, equipo. Acábame de levantar, estamos de festa en Vila García. Estades convidados a vir. Que pasa en Vila García? Eu vou ir mañán ainda hai festa. Seguro. Esperan por ti. Hola, bons días. Home, debería, Moito Vila me García. gusta ese programa, sabes por qué? Porque pasa como na miña casa. Cada un entende o que lle dá a gana. Bueno, pero é verdade, algo que ao principio nos poñía nerviosos, polo menos eu falo por min, de que cada un entendía o que lle daba gana. Agora é o divertido a esencia do programa, non? Que cada quen entenda o que lle dá gana. Ti eras? Hola, amigos. Eu baixo o meu pensar, como natural non hai nada. En todo, ou casi todo. Home, pero bueno, casi. cada un o que lle pareza. Veña, chao, chao. Chao. Hai cousas artificiales que son... Isto que se lle botaba antes aos Tinky Winkies, que era color azul, o Blue Topic. Eso que é? Que é Eso iso? é natural, por exemplo. Ti coñécelo, Kiko? No, Como se Coca-Cola nacer nunha fonte. O AdBlue, é o AdBlue. AdBlue no, Blue Topic. Gente de... O AdBlue non se lleva os coches. Sí. Pero ela di para os Tinky Winkies. Non sabes unha que cousa, sí. era unha cousa que diste este misterio, onde nasceu, en que química nasceu. Pero isto dixeches que é de antes, pero debe ser de antes de nós, porque non No, nos no, lembramos. Blue Topic. Que botábase, Antes de nós, quedábache a así película Tinky Castelao. Winky como azul e
picaba che a boca porque, bueno, Picaba. Porque che salían caries do azúcar que tiña, xa che salían caries no O azul momento. ese. Sí. Pero para que se llevo tantón? Para que En vez da trapapola ou de outras cousas, pois botabas iso, que non sei exactamente o que é. Ti tomas unha tónica con algo. Pois Que botaslle transparente, disque Blue aburrido, Topic. botaslle Blue Topic E quedache todo azul. E como que picache o azúcar como se lle botaras unha bica. Vaya. No, creo igual a bica ten menos. Agora sí que estou. Bos días pola mañán. A ver, antes de nada, felicitar aí ao rapaz porque a canción é como pegadiza, non, é Lo como exigente. pegar un chicle ao pelo. Porque a verdad que onte escoiteina e quedei maravillado. Xa estou mirando a ver onde a podo descargar para poñela de Home, hai que poñela no politono Spotify ou algo. no móvil. Pois sí. Despois De para politono. comentar un pouco que decía aí o rapaz que chamou polo tema de si non era cantante, si era de inteligencia artificial. A ver, eu, vale, podo entender a súa opinión, pero é que entonces toda a xente esta que está co reggaetón malo, porque habrá outro tipo de reggaetón que a mí ainda non me chegou, pero o tema do micrófono este Sí, como que lle fai chaman. efectos, O autotune. e demais, que Autotune. cando yo apagan, pois canta mellor o meu can que eso. Eu prefiero alguén que estuvo diante de un ordenador neste caso, con gusto, con mezclando e tal. Home, hai moita xente que mezclou DJs que mezclaron cancións e non son cantantes tampouco. A mí me parece moi ben, Me Está moi parece ben. moi ben. Deixade a David que vai mandar outra mensaxe. David de Pontareas, que opinas sobre... No, bueno, No. pero están ben todas as opinións, carai, Claro. está moi ben que todo o mundo dé a súa. Pero sí, aquí, vale, é a inteligencia artificial a que fixo a canción, pero todos os datos, insisto, tivo que poñerllos unha persoa que é Miguel e irlles afinando a cousa, non isto faimo así, de outro xeito, tal. É dicir, que hai tamén unha inteligencia humana aquí detrás. É que eu estou vendo a foto de Kiko Novoa Jaiteiro e hago a cousa e hago fantasía. A mí o que me flipa é a cara de Marcos coa protuberancia que lle está saindo do abdome. Prefiro non entrar en detalles porque, en fin, non tampouco... A inteligencia artificial Sí. ao final sabe o que fai. A canción, boísima. Merecidas as galletas que lle mandades. Aí está, é verdad. É un 10 por rapaz. Pero- Poñede a máis, porque estamos a maioría maravillados con esa Poñede a canción. máis, que poñamos Descríbevos totalmente, é que é, vamos, feita exclusivamente para vos. Sí. Da igual por artificial que sin artificial. É feita para vos, merece un 10. E as galletas tamén. Isto pega no fen. Iso non entendí, non lle Pega preguntamos. no fen. No fen. No No fen fen, pois a xente que é fen, pois sí. Pega no ceo, Pégalle. como que pegamos... Ai, no ceo, pega no ceo. No ceo. É que isto é como himno, que A hai que ver, cambiar cada- hai un par de claro, palabras que non sí, sabes se é chan sí. ou clan. Exacto. E hai que cambiar. Hai que... Bueno, hai que subir a alguna É plataforma. o que dite Cristina no tren, é no trend. Para onde... Mira, envíanos Na un moda. recorte dunhas declaracións da autora e entusiasta dos videoxogos Joana Modellevka, que todo o mundo coñece, Sí. que di: quero que a inteligencia artificial lave a miña roupa e os pratos, Aí está. a roupa e os pratos para facer arte e escribir. Non que a IA faga a miña arte e escritura para que eu poida lavar a roupa e os pratos. Claro. A ver Unha se, sabia. no, é que van a inventar unha inteligencia artificial que vaya de cañas e ti a traballar. E eso no, A Por ver. aí no paso. Exitazo do verán, eu quero polo móvil. Pero por que todo o mundo quere cambiar o politono? Que me fai... Chámame a atención. Que todos os móviles agora sonan igual cando chaman por teléfono. Sí, e agora que volvemos outra vez o son de sempre, agora que podes poñer calquera cousa, Sí. a xente pon o timbre de sempre. Sí. Parece o teléfono góndola. A ver, Carla, ¿Qué? que te pedías que che cantara Sí. dos chunguitos, pero eu prefiero cantarche a dos calis. A La dos? de A Una dos paloma Cali. blanca. Vale, Adiante. vale. Tú decías que me amabas, pero era mentira. Un pouco y canción de con misa tamén lle otro digo, me engañabas, cierto. Hoy ya no quiero más pensar en el ayer. Y yo sé bien que con el tiempo te olvidaré. ¡Ole, qué bonito! Una paloma blanca que yo tenía cuando quería se me escapaba. Por sus besos yo moría, sus besos que me engañaban. É impresionante. ¡Ole! ¡Qué maravilla! Buen día, familia. Sí, señora. Para animarte, moi ben. Queremos máis cancións. Fantástico. Mandade máis cancións. Así, Continúa así, chegarás sin cerca. autotune e sin nada, a capela. Qué preciosidade.
Recordemos, 24 anos. Buenos días. Ostras. Mandádeme un lazo da canción eso, que non dou topao. Porque está en exclusiva na Radio Galega. Claro. É que o bo de que sexa feita con inteligencia artificial é que podemos compartilas sen dereitos, non? De ningún Os dereitos hai que pagar a Miguel, que acabou Non fixo. temos que pagar Nada, no. No, o que hai que facer é compartila. 24 horas na Radio Galega Música esta canción. Dicillo a Moncho Lemos, que ya Sí, 24 horas. Ou facer, se facemos unha canle en concreto... No, en a bucle, Radio Galega, para Radio eso está. Galega, vale. A música, para eso está. Bueno, a ver que di David de Pontares. Hola, bons días, son Blanca. Bueno, o programa de hoxe é auténtico de todo. Eu estou alucinada ca música. A mí xa me gusta toda. Pero eu como podo facer para vervos que non vos vexo en ninguna canle destas? DJ outra vez, Eu quería saber como vervos. Non En sei Telecinco. se salides na tele ou... No. Porque eu non teño Sí, nada Lei das no Tentacións. móvil No móvil non tes YouTube, nada. nin esas cousas. Pois mira, tes que descargarte a Decidme Galega. como podo facer Nada, para a Espera un Galega momento, Audio. señora, que vai falar Cris. Descargas a Galega Audio. Aí está. En canto abres a Galega Audio, Es unha saiche. aplicación. Claro, saiche Radio Galega Marcos en en vídeo. pelotas. Ai, non. Saiche Radio Galega en directo, que escoitar, pero ao lado pon Radio Galega en vídeo. Pois aí das E tracatrá. e xa nos ves. E aí estamos. Efectivamente. A Galega Non hai Audio, nada que ver hai que tampouco, descargar a aplicación no móvil, porque así nos escoitades tamén despois, pola tarde, imagina, que non nos escoitedes pola mañá, noutro momento. Exacto, aí queda aí estamos. jardado todo. Ou nos ves máis tarde. Molaba ahora unha canción dos ointes. En plan, que falara de David de Pontereas, de Xavi de da Grúa. facer, Ostras, que bo. Dos como que dos que chaman siempre, sabes? Se ter debería la facer ti. Claro, pero para iso hai que estar atento. No, Sí, pero sí, para sí. eso hai que pagar unha cuota que paga Miguel. Ah, Miguel, sí, porque hai que pagar, Miguel, ¿eh? aí Non se fai- Miguel, te Pero non va a tenemos mandar que yo facer na prompt, pagada. va a mandar yo prompt e el pega o link. O servizo Veña, básico de Carla, vai inteligencia dando aí. artificial non che Sí, fai. bueno, parecíame unha boa idea, pero se teño que facelo eu é unha mierda, a verdade. No, e aparte que se mete, que se Bartolomé, con que rima Bartolomé? Pero ese non é o meu Que apunta problema. do pé. Ah, Vale. mira. É que impresionante, que está noutro nivel. É que Marcos é un é como Jorge Mira, é unha cousa. Quero a porfa, chulísima. Boas, 14 anos para telo superior de música para isto. Cando a inteligencia artificial presente programas de radio xa veredes. Totalmente. Que me manden Xa para fai. casa. Pero que xa dixemos Pero cobrar que xa igual, fai. Xa claro. fai, xa Xa fai. fai, a inteligencia ¿Ah, artificial sí? xa fai programas de radio, xa fai podcast, son unha merda. Sí. Bueno, tamén é o que facemos nós, unha merda. Bueno, a xente Aí prefire sí que nos a non se nós. nota, eh? No, se lle poñemos Non- un e outro, a xente de momento, a xente prefire nos a nós. O obxectivo é que, como decía esta filósofa dos videoxogos ou tal, é que a inteligencia artificial nos permita quedar na piltra e que haxa algún que faga o programa por ti. E cobrar. Por suposto. Eso era bonito. quen cobra? E que paga a inteligencia artificial autónomos tamén. A poder ser. A ver que opina David de Pontareas. Hola, bons días, Pobriño. aquí desde Muxía. Mira, a canción chulísima. O chico que tuvo xa fixo algo manual. Xa fixo algo, Bueno, Os datos, como un adolescente. Despois que a inteligencia artificial saliu isto. Pois tamén podía salir outra que non estaba tan ben, pero isto é animada, defínevos. Eu querería escoitar todos os días cada vez que empezo o programa. Aí está. Merecidas as galletas po chico ese. Vale, Grazas. veña, saludiños a todos. Igualmente. Nunca tanta xente a favor deste programa como hoxe que fixo unha canción unha persona que non somos nós. A ver, ao final, ainda vas de sacar cartos ca canción. Non, Tanta inteligencia artificial. E o chaval que fixo a canción mandadelles unhas galletas. Tan siquiera mandalle o queixo tamén, ó. é Boas verdade. días. Iso non se pode facer Para iso eso. ten que É outro acertar a prezo. palabra, ten que acertar a Ostras, palabra. Sí. pero E facer un musical, por A ver, exemplo. mandade o queixo tamén, ó. A canción está moi currada. Feliz día da vosa patroa, Miguel. De quen, ó? Porque entendo que Miguel é funcionario para poder estar a facer cancións con la... Que... Pa que logo digan que os funcionarios non fan nada. Que vergonza Pero quen é esta. funcionario? Quen está aí? Montouse a película este ointe de que Miguel é funcionario. Claro. É E unha a mellor película traballa de tarde ou de noite. Claro. Ou traballa, simplemente. Xa temos canción para Eurovisión, seguro que vai quedar mellor que moitas. Pero vai para traballar. Escuitastes? Este quen é hoxe? Sergio. Sigue. Es normal que quede bo humor, si non fai nada. Escuitastes Ahora entra para traballar este home. a canción de Eurovisión, a gañadora, escuitástela? Pero houve Eurovisión ao final. Sí, claro. Claro, Eu non me enterei. Bulgaria gañou. Ah. Como su propio nome indica, a canción é Que moi... estivo, como sempre últimamente, aí con Israel. Sí, sí, sí. Quedou de sí, segunda Israel, Cancións son nosas, iso é unha porquería. Carla, Santa ¿Qué? Rita en Vila.
En Vilar... e pregunta, mañán hai tamén, que mañán cando vou eu? Eso é o que me interesa. Que sí, que esperan por ti, que esperan Que por ti. vale, pois, eso é o que me interesa. Deixade as cousas bonitas para mañá. Que pasa con José Antonio de Pino? Que era millonario, non? Hasta o último que sabemos. Presuntamente. Buenos días, familia, aquí José Antonio de Pino. O millonario. Bueno, pois, eu sinto moito, pero música como dos 80, dos 90, nada. Podes salvar algunha que tal, pero nada. Pero bueno, é o que hai. Hecho que hai. Xa odio barroquista. Sempre foi así. A música de antes... Che barroquista. Antigamente era unha porquería. Pero baixenos a pinza Ahora é moitísimo. boa. E así vai pasar, cando pasen os anos. A música do barroco, nada. Vai ser unha pasada, e a que veña despois, pois vai ser unha porquería. Pero bueno, hai que ir cos tempos que llevamos a fazer. Hai que ir cos tempos. Xa mirei viaxes para ir a Belfast, pero están todos petados. Non me digas. Non creo. Pois flétanos un avión. Eu penso que vai ser mellor coller o taxi rosa de Carla. Non creo. Pero... O combustible xa o pago eu, malo bar. Quen quer ir a Belfast xa? Atención. O fin de semana que vai vir bastante bo. Eu, con moita sorte, Cando acaba este home? vou ir a Cannes. A Cannes. moi ben. Hostia, é verdade. Eu vou de Can este domingo. Un precedente, atención ao precedente. Onte, pero ainda está aí. Onte, Agora vai empezar a falar David Pontevedra. onte recollíase en Finlandia É verdade. o premio para Land Rover como mellor programa de entretenimento de todo o mundo mundial. Efectivamente. Non foi ninguén do equipo. Isto é un precedente para bola extra, atención, para Belfast. Pero Sí. Bueno, non foi ninguén do Bueno, equipo, foi Xaime o Arias, que non Xaime ten outra Arias cosa que facer. A ver, foi unha persona guapa e aseada. A min pareceme ben. Moi elegante. queda moi ben recollendo premios. A verdade que sí. Exactamente, claro. Pero Quero dicir, si mandan a un escombro como Kiko Novoa está mal. Pero si mandan a unha persona guapa e aseada, eu eu se teño que escoller tamén. Finlandia, estando máis lonxe, envían a Xaime Arias. Pensades que nos van enviar a nós, estando Belfast máis preto, para ver se nos dan o premio este de... No hai unha sola posibilidad. A non sei a ver se nos dan o premio. Claro, Xa, é este verdad. estaba asegurado. Claro, este estaba asegurado. E non foi Roberto, imagínate a nós. Dios mío. É durísimo, Tamén Eu é que levo- se chega a ir a buscar o premio con quen deixa o programa. En Sí. máis deba Iglesias, tamén é triste. Tamén digo unha cousa, que vin o escenario collendo o premio Xaime Arias e parecía a flor do Non lle montón. quites. En que idioma falou? Do premio... En finlandés. En- Tomou un par de Tinky Winkies e en finlandés. Fala un finlandés, Xaime Arias? Falaría en inglés, hombre. Ti sabes inglés? Non. Ti sabes inglés para ir a dar gracias en No, un pero sitio? Kiko, se vai a Finlandia, falaría sueco, que é moi parecido. É moi... Bueno, parecido. Tamén é o Nin Jallapoña. iso. Ni por aí podemos ir. Unha Dios mío, desgraza, que tamén Vaya. Xusto foste escoller un idioma que non nos vale Claro, para coller premios. Finlandia. E que A ver, macho, quen vai a de Finlandia? verdad. A Tampere ou algo Non así. se vale falar só con Finlandia. Vai unha sí, oficial tamén. O que pasa é que non se fala en todo Finlandia. Bueno, pero xa é Non- algo, Falan moi raro. Ti sabes falar sueco? Sí. Sí. E lelo? Sí, sí, Ai, sí. sin insultar, No, a ver, no, en serio. Sí, hombre, O sea, máis ti fácil lelo sabes- máis fácil lelo que escoitalo. Ti sabes o que significan os muebles de Ikea, por exemplo? Totalmente. Algún sí, Podemos sí. un lunes traer unha lista de Sí, muebles de Ikea e sí, dice que vale. A ver, non sei Malmo, todos. Malmo. Claro, que algúns son topónimos. Ah, ese é un topónimo. Bueno, pero xa sí. sabes algo. Genes. Genes. Genes significa súa. Que como se que HNNS. Bueno, que significa aquí está súa. fallando a pronunciación tamén. Bueno, Que podemos máis coller hai? remesas de Ikea A súa. e o lunes. Sí. Lac. Sí, sí. Lac. Lac, sí que non. LACK. LACK. máis hai? Que máis hai? Buah, eso está chulísimo. Saber o que Buah, vai ser un Pero programón. significa algo. Vai ser moi parecido a aquel programón que fixemos dos MRS, que foi un exitazo. Bueno, si Para ver. falla, ahora temos un plan B, que é poñer a canción. Claro. Que a xente gusta a canción, entonces se o programa é unha mierda, poñemos Póñeme a la canción. E No levanta. minuto 1 vai estar. David de Pontaria, a ver que opina. Bos días, equipo, son Manuel de Vigo. A ver, a canción tiña dela que utilizar para o vosso programa, o sea, a bola extra, xa estar identificada con iso, cambiarlle a E cabeceira. onde estamos poñendo É Rúa? moi bonita, por cierto, Vale. Por fin nos podemos librar de Tom Jones. Eu creo que a xente está máis a favor disso que xa outra estaba cousa. aborrecida de... Quen tiña que estar preocupado é Tom Jones. Sí. Non ninguén máis. E Paco, que cobra aquí. Paco Lodeiro Chamamos a cobra... Paco Lodeiro e a Tania Beiras que agraven nun momentiño. Pero si está... E así cobran eles as gai. Paco ten moito que facer que anda buscando o amor por aí adiante da xente. Pero Paco para cantar sempre saca un oco. Eso é verdade.
Que veñan gravala aquí, hombre. Estades facendo amigos. Recordade que os sanitarios, as forzas de orde, tamén son funcionarios. No, pero nós cando dicimos funcionarios referimos a xente que non traballa. Dicimos o do Concello e a Diputación. Claro. Isto non merecenos todos os nosos respetos. Temos por aí unhas galletas mariñeiras da Veiga, que será a primeira vez na historia da bola extra que sortee, bueno, sortee non, un xa foi polo careto, porque así aparece para Miguel, o autor da canción, e outra caixa de galletas mariñeiras da Veiga que é para... Dominicano. No, non levan as galletas o como dominicano. Recordamos que leva Miguel unha lote de galletas mariñeiras e o outro vai para... Atención, estamos aquí, está o... Manuel, que o seu número remata en 27. Aí está, moi ben. Sorteo que facemos contra o Manuel, notario. ainda que David de Pontereas traballou moito tamén, mereció. Queredes ser felices, sodes felices. Ai, ahora que me preguntes, estaba O dando programa duda. remata as dúas, Carla, é moi fácil. Sodes felices. A ver, sí, porque é viernes. Lunes, se me preguntas, a mellor xa non. Pois o domingo ide ser moi felices. Ostras. Con Loli Gómez, na Televisión de Galicia. Con Loli sempre. Agora chegan as noticias, pero logo aquí Loli Gómez na Radio Galega no Galicia por diante vai nos explicar as claves da felicidade. Tía máis feliz que ela non a van a topar nin na radio nin ningún sitio. Así que de seguida, hoxe imos explicar como sermos felices a partir do domingo na Televisión de Galicia.